provincia. Neste caso, vamos a falar de máis de 1,7 millóns de euros co que vamos a seguir avanzando na transformación de máis de 40 concellos da provincia, nada máis e nada menos. E falamos de máis de 1,4 millóns para mellorar de estradas provinciais ao seu paso por Ribadumia, Pazos de Borbén e Ponteareas, e falamos dunhos 300.000 euros que imos destinar para a transformación digital dos concellos e instalacións fotovoltaicas sostibles con fondos europeos. Comezamos e imos a facelo polas infraestructuras. Neste caso, hoxe imos a mobilizar máis de 1,4 millóns de euros para transformar estradas provinciais que transcorren polos concellos de Ribadumia, Pazos de Borbén e Ponteareas. En Ribadumia, imos aprobar o proxecto para a urbanización da Rúa Condesa en Barrantes, pola que discorre o treito inicial da estrada provincial 9506 e no que se van a investir máis de 700.000 euros. A actuación será financiada a través dun convenio que xa asinamos, como falamos en semanas anteriores, e a financiación vai corresponder un 70% á Deputación, é dicir, máis de 500.000 euros e un 30% ao Concello de Ribadumia, en torno a 200.000 euros. Actuarase nun treito dunhos 305 metros para urbanizar a Rúa Condesa e así mellorar as condicións de seguridade e viaria deste viario que está en pleno centro urbano e se dá ademais a circunstancia que é nunha zona onde hai equipamentos deportivos e educativos. En Pazos de Borbén e Ponteareas imos axudicar as obras de mellora da seguridade viaria da estrada provincial 2703 Pazos-Ponteareas. O orzamento é de máis de 700.000 euros e os traballos abranguen un treito de 11,3 km dun total de 14,8 que ten a estrada e o prazo de execución desta mellora será de 6 meses, está financiado ao 100% pola Diputación. En definitiva, aprobamos 1,4 millóns de euros para transformar as vías provinciais, para dotalas de maior seguridade viaria e para construir máis espazos centrados nas persoas, máis funcionais e con mellores prestacións. E seguimos dando paso cara adiante para transformar a provincia e facémolo, ademais da man de fondos europeos e cun protagonismo claro dos concellos. Dunha banda, avanzamos xa da posta en marcha dos proxectos de transformación digital dos concellos de menos de 20.000 habitantes, dos que xa vos informei en roldas de prensa de semanas anteriores. Lembro-vos que un total de 50 concellos de menos de 20.000 habitantes solicitaron adherirse a este proxecto. Pois ben, no marco deste proxecto, insisto, hoxe aprobamos o expediente para contratar a plataforma de comunicación e xestión de incidencias que vai permitir unha relación bidireccional entre a cidadanía e os 41 concellos que a solicitaron. O orzamento base é de 170.000 euros. As empresas teñen 15 días desde a partir da publicación do anuncio da licitación para presentar as súas ofertas. E, por outra banda, avanzamos tamén nun proxecto financiado con fondos europeos. En este caso, imos a adxudicar por algo máis de 130.000 euros as obras de mellora de eficiencia enerxética en instalacións fotovoltaicas sostibles nos concellos de Forcarei, Dozón, Caldas de Reis, Catoira e Ribadumia. O detalle. En Caldas de Reis instalaránse placas solares na Casa Consistorial e no Polideportivo e Piscina Municipal por preto de 50.000 euros. En Ribadumia instalaránse nos edificios da piscina e do Club Náutico e tamén na Casa da Cultura no Complexo Deportivo por máis de 40.000 euros. No caso de Catoira, as placas instalaránse no Colexio Público Integrado e no Pabellón de Deportes e cun orzamento de case 20.000 euros. En Forcarei, na Casa do Concello, por preto de 18.000 euros, e por último, en Dozón, na Casa
do Concello, no centro de saúde e no albergue serán onde se instalarán as placas solares cun orzamento de case 10.000 euros. E, por último, un asunto que trataremos hoxe venres nas comisións. E a raíz dunha modificación de crédito. Anunciar que a Deputación de Pontevedra vai apoiar a celebración do encontro da selección femenina de fútbol que se disputará no estadio de Pasarón o día 1 de decembro entre a nosa selección, a española, e a de Italia. E o que vamos a facer é abordar esta mañá unha modificación de crédito para respaldar económicamente unha cita importante para Pontevedra, porque volve ser escenario dunha competición deportiva internacional, neste caso a Copa das Nacións da UEFA, ou como foi recentemente o triatlón, onde a Deputación tamén tuvo unha participación económica importante. Unha cita que é importante para o noso deporte, que é un dos eixos da nosa acción de goberno, e é unha cita que é importante para a igualdade, porque o deporte feminino é un espello no que se miran moitas nenas hoxe en día e ás que lle temos que ofrecer unha sociedade sen fendas de xénero. A contía que vamos habilitar é unha contía de máximos, porque aquí vai a depender do número final de administracións que queiran colaborar neste evento, pero o que sí podo dicir é que vamos a volver a ter connosco a campeona Tere Villeira, polo tanto é un orgullo, ademais, acompañada das súas compañeras que foron as grandes protagonistas do recente mundial celebrado en Australia e Nova Zelanda. Eu estou convencido que terán o cariño de toda o apoio, por suposto, da afición, terán tal como merecen. Estou convencido que tanto a cidade como a provincia de Pontevedra volverán a vivir unha cita con unha repercusión nacional e internacional. En definitiva, o que é o mesmo, será un día, o 1 de decembro, nese encontro que van a disputar as seleccións femeninas de fútbol de España e Italia, será un día para lembrar. E eu, no que hoxe vos tiña que trasladar, era estas cuestións. O apoio económico vai ser de máximo, habilitamos unha de máximos de 205.000 euros. E o destino en concreto dos casos para que vai ser? Bueno, cal é o objetivo do para que se fai? Bueno, eso hai a Federación Española que che establece uns canons, logo hai uns pliegos que eles son públicos, onde ti tes que acoller, son gastos para respaldar toda a infraestructura que realiza e que conleva este encontro. Uns pliegos que xa digo, son públicos. Se me preguntas o detalle, tampouco non os vin ao detalle, pero logo, hai un canon fixo. Pensei que podía ser finalista, a Deputación vai aporta estes cartos para isto en concreto. Claro, para o que sea. Bueno, para entradas será un retorno que habrá, pero como todo patrocinio deste tipo de eventos, onde en Pontevedra eu que son así moi futbolero, creo recordar que incluso xa viñera aquí a selección española de Carabes do Duy, viñera a velo, sí. Bueno, o céspede ahora está ben. Ahora fixos unha sustitución do... Colocouse Tepes, ademais, non... Bueno, sabedes que as protestas son totalmente lexítimas dentro do marco do respeto que, polo menos no que a min me atinxe a esta Diputación, sempre houve por parte dos bombeiros. Certo é que levamos pouco máis de 3 meses. Eu aquí, a nosa vontade é sempre a de chegar a acordos, demos boas mostras delo, pero quería instalos a que dentro do que son as súas reclamacións que foran realistas. Aquí hai un conflito moi enquistado
era importante o plantexamento de propostas que fosen viables. Ademais, dáse a circunstancia que non está focalizado o conflito só na provincia de Pontevedra, senón que está no conxunto das 4 provincias, e dáse unha circunstancia que, ao mellor, non se ten dado moitas veces, que é o feito de que tanto as 4 diputacións, onde hai 2 do Partido Popular e 2 do Partido Socialista e a Xunta, pois estamos totalmente de acordo nos ofrecementos que lle facemos a este colectivo. Por que non son viables as propostas dos bombeiros? Ou en que medida non son viables ou en que parte non son viables? Bueno, aí hai varias cuestións, pero das que se plantexaron e demos cabida, pero hai un tema lógico que eu creo que debe ser o principal escollo, que é o tema salarial. O sea, as propostas salariales do que exixen está moi por riba hai moita diferencia do que ofrecedes con que se pide. O que se pide que, bueno, que aí andamos con informes e demais, porque isto hai que ir un pouco aos antecedentes, o feito de que eran xestión privada, as empresas contratarían os traballadores conforme aos seus criterios de selección e logo pasaron a administración a asumir a xestión directa. E daquela había un claro compromiso de que compromiso non só, senón que xustificou o feito de que foran directa, que o coste iba a ser menor por parte, sendo a xestión directa, que indirecta. Por eso había informes que avalaban ese tipo de cambio. Ademais, tamén que había documentos que asinaron no seu día os representantes sindicais que durante 6 anos non farían ningún tipo de reivindicación. Os 6 anos, ainda non pasaron, pero creo recordar que aquí na provincia de Pontevedra foron no ano 2021, pero en todo caso creo que hasta o período que era o 25 ou algo así. Pero en todo caso, nós entendemos e queremos chegar a acordos dentro dun marco, que isto tamén é unha administración onde temos que cumplir detalladamente de todas e cada unha das cuestións de ámbito xurídico e de incrementos de salariais e demais. Non podías cuantificar, non sabes cuantificar? Non che daría con esa atitude, porque o descoñezo, non porque non me lembro. Teño tantas cifras na cabeza que non... Bueno, por nada.